Hoxe trascendeu unha información que se confirma é de unha extraordinaria gravidade. Según manifestacións de directivos da empresa mexicana Pemex, é falso que se teña asinado un contrato para construir dous buques hotéis, dous flotéis en asteleiros de Galiza. Según estas informacións de altos directivos de Pemex, o único que houve foi a asinatura dun pacto para que estivesen disponíveis as instalacións de Navantia e de Barreras no caso de que estudadas as distintas opcións finalmente fosen estes os esteleiros seleccionados. Por tanto, de confirmarse esta información, teríamos a constatación de que o señor Feijó mentiu e mentiu gravemente a todos os galegos e a todas as galegas. De que o señor Feijó xogou coas necesidades da xente, co gravísimo problema de paro que existe no noso país, para mentir os traballadores e as traballadoras, para mentir o conxunto da sociedade galega. Por iso quero emprazar rotundamente ao señor Feijó a que clarifique se estas informacións son certas. E para iso insto ao señor Feijó, en primeiro lugar a que se publique de inmediato na páxina web da Xunta de Galicia o presunto contrato suscrito ca petroleira Pemex. Insto, en segundo lugar, o señor Feijó a que remita de inmediato ao Parlamento galego toda a documentación existente. E insto o señor Feijó a que compareza de inmediato ante a Deputación Permanente do Parlamento galego para clarificar esta cuestión. Se non o fai, estará recoñecendo que algo ten que ocultar, estará confirmando que mentiu gravemente os galegos e as galegas. E unha persoa que minte a unha sociedade, unha persoa que minte o seu pobo, non é merecedor de ser presidente dese pobo, de ser presidente do goberno galego. Moitas grazas. Miren en vostedes, eu creo que a información que apareceu hoxe é de tal gravedade para que o Bloque Nacionalista Galego hoxe centre a súa comunicación única e exclusivamente neste tema. Creo que da suficiente gravedade para que o señor Feijó dé explicacións de inmediato e, polo tanto, hoxe non vou comentar ningunha outra cuestión. Moitas gracias. Pois creo que é unha constatación do que o señor Feijó está xogando con todos os galegos e todas as galegas, que está faltando a verdade gravemente a todos os galegos e todas as galegas. Se o señor Feijó quere demostrar que as informacións chegadas de México son falsas, se quere demostrar que non mentiu, o que ten que facer é o que acabo de decir. De inmediato, colgar eses contratos na páxina web da Xunta de Galiza, entregar toda a documentación existente ao Parlamento galego e comparecer con urxencia ante a Deputación Permanente do Parlamento galego. Moitas grazas. Moitas grazas.